Gustoumo de paracetamol en peixe. Xa vedes que estamos moi pendentes da Semana Santa en Galicia. Nesta tarde, polo momento, o tempo vai respetando. Nos minutos conectaremos de novo, por exemplo, con Ferrol. Sodes dos que vos gusta sair a almorzar, como me gusta a min? Estou falando de algo moi básico, pois tamén tedes que rascar o peto, porque nos últimos anos sair a almorzar fora subiu ata nun 40%, e imos poñer aquí os números que o demostran, porque moita atención, falamos dun almorzo totalmente básico, café, zume de laranxa e croissant. No 2022 un café, 1,20 €, hoxe xa andamos por prezos medios dun 50, un 60. Zume de laranxa, hai 4 anos a 2 €, hoxe xa chega máis aos 3, Croissant, 1 € no 2022, 2025 xa pagamos a un 40, botamos as contas, mirade, hai 4 anos almorzar fora da casa 4,20 €, hoxe xa hai que preparar case 6 €, 40% para arriba. Dimos aos taleiros que a cousa está moi complicada, porque a eles tamén lle suben moitísimas cousas que intentan non repercutir o prezo, pero que lles é totalmente imposible. Hoxe estuvemos con varios deles, e, por exemplo, Óscar Dinos, un exemplo, almorzo básico non pode faltar o café, non? Pois nos últimos 6 meses a él subiron o prezo do café entre 7 e 10 € o kilo. Mima, Óscar, que estou a ler que almorzar en España é un 40% máis caro. En España sí, pero no Venecia non. Canto incrementou o prezo do café nos últimos meses? Por que considerable? Pois mira, en cuestión de 7, 8 meses subeu sobre 6, 7 € o kilo. Un café con leite, canto cobrades aquí no Venecia? Pois mira, un café con leite cobramos un 50 no Venecia. Un só? Un 50. Non hai unha explicación concreta, hai unha tormenta perfecta que está aí, que está sucedendo, o mercado chino, a lei de deforestación da Unión Europea, o chinés está empezando a apreciar o café, xa produce moi bo café, o problema é que non se dá autoabastecido e quere probar tamén orixes diferentes. E o que dis, para autoabastecerse non teñen abondo, demandan no exterior, e ese é un dos elementos que fai que estea a subir o precio. Eu teño claro que ese é, digamos, a gota que como o vaso. A ver, eu almorzar non almorzo, pero si o café sí que subiu, E cando di subiu, que conta leva do que pode subir? A ver. 20 céntimos. Vai notando esa suba no café? Canto paga estes días? Sobre cerca de 3 €. Por e que toma? Café, un café con leite, normal. Pois paguei unos 70, aquí cada vez suben máis e non sei que pasa con os precios. No, un 50 e un 60 depende donde. Canto cobrabas por este café con leite ata hai 2 semanas? 1,50. E agora? 1,60. Eli, son horas aínda de almorzos, pero unas mesas vexo só cuncas de cafés con leite, non vexo torradas, non vexo almorzos completos. Sí, nota. E la gente non pide. pedía muchísimo más tosta. E agora? Ahora pocas. 3 €, 4 € por unha tostadiña de pan e tomaca. É pouco máis, é un café con leite. É un café que agora que de cada vez que din que sube máis, cada vez é máis malo. Sí, noto que cada vez é máis caro comer fora. A min antes gustábame ir máis a menudo, pero agora é un pouco máis. Agora cortas. Sí. Me parece unha salvajada, ya te digo, os precios que como están. Entonces é normal que cada vez vayan menos a tomar un café. Eu creo que hai algo de descenso no consumo. Me parece, noto así, que a xente se retrae máis. A previsión dos expertos, que eu non o sou, pois parece ser que sí que isto vai seguir incrementando o precio. Non sei cando será, pero ojalá que nunca sexa, pero si é, pois evidentemente máis non damos aguantado como de outro, non?